O saneamento e a rexeneración da ría ocupan boa parte das emendas presentadas polos nacionalistas. A mellora na rede de Outes ou a recuperación das xunqueiras de San Lázaro, en Noia, incluense nunha emenda global de 25 millóns, pero a maiores o BNG propón partidas específicas para a recuperación dos bancos marisqueiros. E incluímos especificamente unha partida de 1 millón de euros para a recuperación de bancos marisqueiros, nomeadamente na ría de Muros Noia, non? Ademais, e sigo tamén neste apartado, este ano, e por mor da pandemia e a situación ben complicada que atravesaron e seguen a atravesar, e segue a atravesar o sector marisqueiro e tamén os mariñeiros de Baixura, recollemos unha emenda excepcional, como digo, por mor da pandemia, para un plan urxente de recuperación dos efectos da COVID no sector marisqueiro e na pesca de Baixura. No bloque de servizos básicos e infraestructuras, os nacionalistas propoñen a reforma integral da Avenida de Fisterra en Outes, no marco dunha partida global de 10 millóns, así como a mellora e mantemento das pontes de Ceilán e Ponte Nafonso, e a remodelación da Praza de Abastos de Muros. Sería a posta en valor da Ponte Nafonso, onde, cando menos, consideramos que é necesario a limitación do tráfico rodado só aos veciños e veciñas desa zona, a recuperación do chan empedrado, a recuperación do preitoril de pedra que se retirou para facer a vía para coches e, dende logo, a limpeza xeral e a iluminación monumental. No Concello de Muros incluímos unha partida de 700.000 euros, unha emenda, polo tanto, de 700.000 euros para a remodelación do mercado e Praza de Abastos. Entendida esta remodelación como un proxecto integral, como centro xerador tamén de emprendemento, non? Demandan tamén unha serie de actuacións para favorecer a conciliación, como a redacción dos proxectos de escolas infantís en Noia e en Outes, ou a construción dun comedor escolar no Colexio Noiés Rodríguez Cadarso. No Eido Cultural propoñen un plan plurianual para a rehabilitación da Casa da Cultura Avilés de Taramancos co obxectivo de acoller o Museo das Laudas Gremiais.